A esta nova xornada do ciclo Pensando o Futuro, co título Os retos da esquerda en Europa. Eu vou facer unha pequeniña contextualización para darlle logo o pé a Ana, e ao final, se temos tempo, que teremos algo, pois daremos un turno, unha roldiña de intervencións concretiña, con preguntas concretas, vale, para que tamén poidamos participar o maior número de persoas posibles, non? Ben, a idea de construir unha Europa unida pode parecerlle a moita xente, seguramente, non seguramente os que estamos aquí, pero a maioría da xente, que é algo relativamente moderno e, sobre todo, moderno en Galiza, non? Aínda que, ben, ten moita historia e, sobre todo, nos ámbitos intelectuais do nacionalismo galego. Xa no primeiro terzo do século, no marco da xeración Nós, existiu unha intensa e pouco coñecida ideoloxía europeísta que convivía co ideario nacionalista. Os grandes persoeiros da xeración Nós, Castelao, Risco e Pedraio, viviron un certo proceso de iluminación sobre o europeísmo e a súa relación con Galiza. A influencia europea pode verse de maneira continuada na revista Nós, onde se prestaba atención de xeito periódico á produción literaria de outras culturas e mesmo se publicaban traducións para o galego. Europa non ten para nós ren que nos ha de prender. Somos Europa, resumía Otero Pedraio. Esta tendencia europeísta veríase reflectida no soño, varias veces amosado polos galeguistas históricos, nomeadamente por Castelao, dunha federación europea en que as diferentes nacións estivesen representadas en igualdade. A tendencia europeísta mantívose no galeguismo posterior á guerra, tanto no exterior como no interior. Lembremos a figura, por exemplo, de Plácido Castro, un galego que traballou, como sabedes, na BBC, con un programa que se prolongou durante 9 anos. Este xornalista, músico e escritor, educado en Gran Bretaña, representou Galiza en 1973 no 9º Congreso das Nacionalidades Europeas. E tiña moi claro que non había contradición entre ser cidadán do mundo e asumir unha fonda de identidade propia, entre ser nacionalista e alentar a unión universal dos povos. Ben, a integración do Estado español, no que antes se chamaba Comunidade Económica Europea, nos coñecémoslo así, e agora Unión Europea, supuxo unha necesaria e constante presenza da dimensión europeísta no noso pensamento. A influencia directa que a Unión Europea ten na Galiza polas súas políticas en materias como o agro, a pesca, a cultura, a lingua, a política enerxética, etc., ten cada vez máis poder e ten tamén cada vez máis presenza nas nosas vidas. Eu creo que todos vimos, se o notábamos un pouco menos, eu creo que cada vez notamos máis esa presenza na nosa vida cotidiana, tanto na legislación, como na moneda única, como nas interferencias constantes que ten incluso na legislación dos estados, ou incluso nesas consultas a respeito de como é, por exemplo, o Consello Xeral do Poder Xudicial ou como se ten que elexir. Vímolo tamén no proceso no procés catalán. Incluso se permiten opinións sobre os propios gobernos que elixen os seus cidadáns e as súas cidadáns democráticamente. Pero tamén o vemos incluso na censura, en momentos de censura a certos medios de comunicación, porque deben de pensar que os cidadáns e as cidadáns europeos somos inconscientes ou ainda non somos o suficientemente adultos como para opinar ou poder pensar ou ter un espírito crítico a respeito tamén do que lemos. Entón, aos poucos, esa dimensión europea pois ameázanos e témola moitísimo máis presente. Entón, cal é a situación actual? Cara onde camiñamos? Cal é o futuro da Unión Europea e de todos os povos que forman parte de Europa e que ainda non están recoñecidos? Vai ser unha Unión Europea moito máis insolidaria, máis de costas aos povos e aos seus cidadáns e ás súas cidadás, máis militarizada, entregada ao belicismo e aos Estados Unidos de América, que impón esa censura da que falábamos. Entón, neste contexto, cal é o papel que ten que xogar
o nacionalismo galego e a esquerda europea. Bueno, pois disto e de algunhas outras cuestións do que nos ven falar hoxe Ana Miranda, eurodeputada do BNG en Bruselas, unha persoa cunha ampla experiencia desde fai 20 anos e desde ben noviña, na política europea, membro das Comisións de Pesca, Dereitos Humanos e Política Regional, vicepresidenta da Comisión de Peticións no Parlamento Europeo e coordinadora de Relacións Internacionais da Executiva Nacional do BNG. Ademais, ven de ser elexida tamén para formar parte da candidatura ás próximas eleccións europeas que se celebran o día 9 de xuño. Deixo xa con ela. Moitas grazas. Moi boa tarde e, dende logo, menuda tarde, porque con vos chegou a luz e con vos chegou o bo tempo, non? Te estaba na zona da Baixa Limia, na zona de Ribadavia e a Sulagaba, porque neste país chove, en la que os de Madrid pensan que non chove, chove. E ademais, voltar a ver a Coruña, a asociación, a esta entidade para min tan querida como é Alexandre Bóveda, e con tanta xente, con tanto público, algún vindo dende Montevideo e Buenos Aires, como vexo aquí, que é unha maravilla, que somos tan internacionais, decía outro día unha deputada, creo que foi na Asamblea de Madrid, que falaban idiomas. Nós tamén, nós temos unha lingua universal que anda polo mundo e moitas linguas, porque temos ademais ese pobo esparcido por moitos continentes, que é o pobo galego, e que hoxe tamén está aquí, porque sempre está aquí con nós en todos os actos que fagamos. E vamos a falar, evidentemente, destes temas que nos preocupan a todas e a todos, nun momento crucial, no que vemos moitas chamadas, moitas informacións, no que acabamos de pasar unha pandemia, no que hai dúas guerras neste momento abertas, no que vemos unha situación moi difícil de entender dende as posturas pacifistas que temos nós, pero no que tamén nos cuestionamos moitas veces cual é o rol da esquerda, o rol da esquerda en Europa. Nós tamén somos esquerda, somos nacionalistas de esquerda, tamén hai nos de dereitas, e os de dereitas non nos gustan moito porque casi sempre os de dereitas ven ser de ultradereita, como está pasando en Hungría, como está pasando con Rassemblement en Francia. E, por tanto, creo que tamén hai que abordar diversos fenómenos. E vou empezar polo que creo que nos está chamando máis atención nestes momentos. Primeiro, para posicionarnos sobre o noso papel en Europa, porque nós, como galegas e galegos, non só estamos en Europa, porque xa pertencemos á Unión Europea, somos europeas e europeos de sempre, ninguén nos ten que decir que somos europeos, non somos nin de África, nin de América Latina, aínda que nos gusten moito todos os restos dos continentes. Nós somos europeos e europeas. Entón, partimos desa cuestión, pero logo somos parte da Unión Europea porque así decidiu España por nós. A nós non se nos consultou, nin tampouco se nos consultou nos nosos sectores productivos para ver se éramos ou non éramos. Agora estamos, este proceso, isto é unha construcción internacional, e, por lo tanto, ali hai que estar por varias razóns. Unha delas é que Galiza este na Unión Europea para ter voz propia, para falar por si mesma, para levar as súas problemáticas, porque se nós non estamos, ninguén vai falar por nós, vímoslo en múltiples ocasións, hai que ir aí a Culleredo, hai que ir aí a Cambre, hai que ir aí a onde está, a Ría do Burgo, se nós non chegamos a levar ese tema, pero que tamén pasou co Pazo de Meirás. Se nós non chegamos a levar ese tema, e hoxe, hai 5 anos, estábamos sentando por primeira vez unha delegación pública dunha institución no Pazo de Meirás. E eu quero aplaudir tamén o vosso traballo en memoria histórica, porque, dende logo, puxo tamén a nación galega no mundo nesa loita pola memoria democrática. E quero aplaudir aquí, ademais, a Carlos e a Manolo e a toda a xente dos movimentos democráticos. Que vemos como Partido Popular, PP Vox, xa non é o Partido Popular só, chamase PP Vox, agora está moi unido PP Vox, e hai que decirlo, despois vos vou a contar algunha anécdota tamén diso, pois está negando as entidades de memoria democrática, está prohibíndoas en algunha comunidade autónoma, e, por tanto, isto tamén é un tema europeo. A memoria democrática tamén é un tema europeo.
Pero, sobre todo, a presenza nosa non só para ter voz directa, sino para defender os intereses do que pasa en Galiza, ali directamente, xa sexa liberar a P9, que está sendo agora cuestionada pola Comisión Europea, porque non foi unha concesión legal, unha concesión como tiña que ser, unha ampliación da concesión. Ou, o que decía, a xustiza social en xeral, con temas de exclusión, os temas de ter presenza directa sin intermediación, de falar de nós por nós propios, de nós por nós, que non fale ninguén por nós. Por iso, esa idea que nós temos, neste caso representando ao BNG, pero ao final é representando a todo o país, porque unha diputada do BNG no Parlamento Europeo, igual que pasa en Madrid, non só representamos a quen nos vote, non só representamos a quen poida pensar que é do bloque ou que vota polo bloque, non, representamos a todo o país, porque ao final estamos defendendo causas e cousas, proxectos e demandas, denuncias e inquedanzas de todo un país que se chama Galiza. Ou para nós, polo menos, así é, e iso que tamén nos honra de representar, que representar a un país que ten vida propia e que ten que ser defendido precisamente. Porque, digamos unha cousa, en Madrid pode haber xente de distintos partidos que se arrogue representación, si cada un é o lexítimo, cada quen representa según as súas organizacións e ideoloxías, iso é totalmente respetable, pero en Bruxelas notase moito máis. As veces que eu creo que falei de Galiza no Parlamento Europeo debieron de ser nesta legislatura máis de 4.000. Se nos poñemos a pensar, mon pays, my country, my land, o meu país, mi país, o meu país, sempre la Galicia. Por iso que me chaman, non sei sabedes, Madame Galiz. Madame Galiz, e eu non o podo negar, pero tamén o teño que comentar. É dicir, nós levamos asociada tamén a representatividade do pobo galego en xeral no conxunto de demandas. Ou acaso pensades que un dos mariñeiros que defendemos no Parlamento Europeo dun sector afectado, todos nos votan? Non. E dende o chamamento das confrarías, últimamente, menos algunhas confrarías honrosas que hai polo país, que non son moitas, pero son, dende iso, e sobre todo co que pasou cos pellets, tamén vemos que houve un chamamento por parte do PP para que calaran un debate europeo dos pellets que dimos nós no seu momento, e que eu levei a aquel Parlamento para que se falara dos pellets, e acabamos de conseguir que os pellets sexan considerados sustancias contaminantes e que o transporte marítimo se inclúa para evitar accidentes deste tipo. Entón, a nosa representación sirve para moitas cousas, pero tamén para cousas distas, aparte de cousas de comer, aparte de defender a vivenda, aparte de defender que formemos parte das redes transeuropeas de transporte, aparte de defender tantas cousas, diso falarei. Bueno, entón, enmarcámonos nesa situación, que nós estamos no Parlamento Europeo, e que saudar a Héctor, que está ali, que acaba de ver, hola. Sí, que non te mira, é moi amigo meu. E entón, estamos no Parlamento Europeo con esa perspectiva, a mesma perspectiva de esquerdas, por suposto, defendendo a xustiza social, defendendo o feminismo, defendendo a igualdade, defendendo valores e dereitos fundamentales, defendendo a liberdade de prensa tan manida hoxe pola Unión Europea, o que comentaba Silvia, en tantas causas e cousas. E partindo diso, con estas posicións nos movemos no Parlamento Europeo. Pertenecemos ao que se chama Alianza Libre Europea, que está formada por partidos que defenden a autodeterminación, unida ao Grupo dos Verdes, pero nós non somos do Grupo dos Verdes, sino que somos da Alianza Libre Europea, que está unida ao Grupo dos Verdes, porque isto usou moito o PP, para decirnos votaron así, votaron asá. Non, nós votamos como povo galego, nós votamos como Galiza, votamos como BNG. E despois temos alianzas moi boas con outras forzas de esquerda que están en outro grupo, en The Left, e coas que compartimos moitas inquedanzas. Non estamos nese grupo, porque no seu momento, cando entramos no 99 no Parlamento Europeo, non se nos reconoceu como nación, e, polo tanto, non podemos entrar. E no outro grupo, pois, o que temos é unha posición autónoma, independente, e nos facemos o que mellor lle convén a este país, non como di o PP, que usan moito iso, e sabe moi ben Mercedes e Iria e as nosas parlamentarias que din todo o tempo. Vosotros estáis en los verdes, aparte de sempre usan o castelán. Pois non, nós somos o grupo do BNG, a delegación galega no Parlamento Europeo.
Iso é así. Bueno, partindo dese contexto, que estamos? Estamos nun fin dunha legislatura europea na que pasaron moitísimas cousas. Foi unha das legislaturas europeas seguramente máis movidas da historia. E digo máis movidas da historia porque empezamos no 19 con un programa que era pois de unha serie pois de aprobacións, o que sería o marco financiero plurianual, o que serían todas as propostas da política pesqueira común, da política agraria común, e de repente estala unha pandemia, algo nunca visto nos últimos anos e que ademais ten dimensións internacionais. Estala unha pandemia, os países paran, frean a súa economía polas consecuencias sanitarias, de saúde, económicas e sociais que tivo esa pandemia, e nos atopamos con unha situación totalmente novedosa. É por iso que a Unión Europea crea eses chamados fondos extraordinarios de recuperación económica e saltase unha das reglas principais que tiña durante anos, que era a gobernanza económica. E empezo por aí, empezo pola economía, e logo ireime a outros temas. A economía. A Unión Europea tiña unha regla que era o control do déficit. Entón chegamos e de repente todo o que era prohibido, investimento en gasto público durante anos, pois de repente, claro, como hai unha pandemia hai que investir en gasto público, que era o que decíamos nós desde aquí e a esquerda en xeral en toda Europa. Gastemos, investamos en gasto público, porque senón non haberá vivenda, non haberá sanidade de calidade, non haberá educación de calidade, etc. Isto é o contrario do que leva facendo o PP aquí moitos anos e a dereita europea en xeral. Entón, esa regra anatema aí que tiñan, pois de repente desbloquease e podes investir en gasto público. Entón, non todo era tan inamovible na Unión Europea, non? Vemos que hai cousas que se poden mover, se os povos se moven ou se pasan estas desgrazas. Nós que levamos tantos anos cuestionando ese sistema neoliberal, ese sistema tan leonino para os povos europeos e para as súas condicións de vida, sobre todo pola imposición do déficit e da limitación de gasto público, pois vemos que de repente cae. Despois nos atopamos con que se configuran inmediatamente dous bloques dentro da Unión Europea que xa existían pero que agora empezan a cambiar. Hai un bloque conservador e ultraconservador que se alinea xunto nas votacións no Parlamento Europeo e tamén no contexto europeo en xeral, e un bloque chamado progresista pero que resulta que ten diferencias entre el. No bloque progresista, que poderan agruparse pois as forzas de esquerda ou de centro-esquerda de toda Europa, resulta que hai diferencias a partir da pandemia, pero sobre todo a partir das guerras. E entón, é o que se chaman os círculos concéntricos, que podes ver como hai unha persona de Linke ou dos verdes europeos que votan en contra dunha resolución pola paz en Palestina, pero despois podes ver a un conservador de Suecia que o mellor vota a favor de que haxa paz en Palestina. O sea, danse unhas situacións curiosísimas e despois, cando vos fale de Palestina, veremos estas situacións moi chocantes para nós como defensores do internacionalismo, da paz, e sobre todo Palestina foi seguramente o que máis rachou esa división. Despois vemos como hai uns investimentos sobre todo pola presentación da Estrategia Industrial Europea de Defensa. E aí paso o segundo elemento, que é a situación da guerra de Ucrania e o que provoca para a Unión Europea crear unha Estrategia Industrial Europea de Defensa para axudar a que os Estados membros merquen armamento en fabricantes europeos para ter produción e subir a produción armamentística ou munición, ou a Munition Act, que se chamou, para enfrontarse a situacións bélicas que se poderan dar no continente europeo. Até ese momento, o 80% das importacións de armas viñan de fora. De onde? A ver, de onde? Efectivamente, despois vou a darvos os datos alucinantes. Entón, hai un cambio de paradigma do que era a dependencia única e exclusiva da OTAN para unha autodependencia tamén, non só da OTAN, sino en armarse ou crear máis munición, crear máis investimentos en munición para a propia Europa. Mercar, imaginade que datos. Por suposto, non contou con o noso voto. Non con o noso voto. Nós non votamos estas cousas. Porque
creemos no pacifismo, no antimilitarismo, pero tamén creemos que hai que buscar unhas solucións de paz aos conflictos, unhas solucións diplomáticas, porque estáse vendo nos contextos actuais que ou se buscan solucións diplomáticas co dereito internacional ou non se solucionan. Pero bueno, non vou entrar tanto en profundidade, senón, digamos, na estrategia de defensa europea que foi moi criticada en xeral pola esquerda europea. E digo, cando falo de esquerda, incluíndonos a nós, non solo mercar conxuntamente o 40% de armas até 2030 de armas europeas, garantir que até 2030 os intercambios militares sexan de polo menos 35% dentro da Unión Europea, e que polo menos o 50% dos contratos públicos de defensa se fagan na Unión Europea no 2030 e o 60% no 2035. Un escenario de escalada, pero tamén escalada e contención á vez. Eu son das que creo que non vai haber unha terceira guerra mundial. Porque creo que o que están facendo é investir neste armamento, pero despois hai tamén unha retraída, non? Hai moitos tambores de guerra, como vemos, o que se está facendo unha estrategia de defensa absolutamente, eu creo que unha estrategia bélica terrible, e que copiar o modelo de recuperación económica de Estados Unidos, que no 2023, tras a pandemia, sabedes cantos millóns exportaron no 2023? 240.000 millóns de armas. E foi unha forma de recuperación económica na pandemia. Queremos iso para Europa, realmente? Non será mellor que desenvolvamos outras economías? Ou de onde sae ese incremento do investimento en gasto militar? Pois sae do gasto social, é evidente. E volto ao principio. A economía que sufre coa pandemia, ao final, vai levar. Por iso, na Comisión de Desenvolvimento Regional do Parlamento Europeo aparecimos un día, que de verdade tamén erguín así, dixe, como, isto non pode ser, Apareceronnos a Comisión Europea con unha proposta de reducción de fondos de cohesión para incrementar a Munition Act, é dicir, as políticas de armamento e de defensa. Votamos en contra, pero gañou e pasou. Pódense sacar fondos de cohesión, os fondos de cohesión que temos aquí, o FEDER, os fondos de axudas máis desfavorecidos, do programa de alimentos, para desviar para o programa de investimento en armas. Isto non é a Europa que nos queremos, a Europa da paz, a Europa dos povos. Despois, creo que por iso, recortes en gasto social, non? Despois, os povos temos dereito á autodeterminación. Ese é un principio básico de Nacións Unidas, é un principio que nós, como BNG e como forza internacionalista, levamos defendido toda a nosa historia e antes de existir mesmo, non? E o que debería de facer a Unión Europea, para o meu punto de vista, é respeitar e abocar por solucións pacíficas, sendo un actor de paz, non un actor de defensa de guerra, sino un actor de paz no respeito do dereito internacional, con vías diplomáticas, con defensa dos dereitos humanos, cooperación e dereito internacional. No ano 2023, o goberno de Progreso, denominado de Progreso de Esquerdas, no Estado español aumentou o orzamento en defensa nun 23,4%. No ano 2024 prevese o incremento dun 38%. Deixemos así aquí no aire, deixemos isto no aire tamén. Despois, hai outra cuestión que creo que foi moi importante nesta legislatura. O cambio, que xa lo din antes un pouco, pero o cambio nas normas orzamentarias europeas, que resulta que foi votado en xaneiro de 2024 no Parlamento Europeo e foi apoiado polo Partido Popular Europeo, polo Partido de Renew, que o Partido de Renew era o que se chamaba antes o Grupo Liberal, non? E de repente aparece Macron e crea o Grupo de Renew e ali é como unha caixa na que tedes, en Renew tedes os macronistas, o PNV, Ciudadanos, que están no mesmo grupo, e despois, bueno, partidos ex-liberais de moitos países europeos. Pero é unha forza que vincula no social, ás veces en cuestións, pode incluso que próximas a nós, e outras veces en cuestións liberais a respecto da economía. E de repente aí se debate no Parlamento Europeo con 431 votos a favor, 172 en contra, que foron
en xeral os da denominada esquerda europea, incluídos nós, pois vótase que o obxectivo para a débeda pública europea que se manteña permanentemente por debaixo do 60% do Produto Interior Público e do déficit público que volte a baixar ao 3%. Entón, atopámonos neste ano que despois dunha pandemia, despois de períodos de guerra nos que as consecuencias para os povos foron o aumento dos prezos da comida, da luz, da roupa, de produtos básicos, da vivenda, de todo, nos atopamos con unha situación na que voltamos ao réxime de contención deficitaria e de normas orzamentarias leoninas que tanto denunciaron os expertos economistas non só no noso país, sino no conxunto europeo. Mentras, China continúa a ser a fábrica do mundo, o xigante tecnolóxico, mentras Estados Unidos frotas as mans porque vende máis armas que nunca, e mentras estamos vendo un cambio xeopolítico de globalización existente até agora, que sabemos as consecuencias dela, a unha desglobalización porque estamos vendo unha situación na que o cambio de paradigma en xeopolítica internacional estáse trastocando. Todo isto que pasou nesta legislatura europea, digo, porque coincide con moitas cousas, foi increíble e foi moi sorprendente. Un dos problemas, e aí vou tamén a parte da parte democrática, non falei un poquinho de economía en xeral, un pouco de defensa, falei da importancia de estar ali, e agora voume a algo que sabe moi ben aquí o experto monje. Que será? O ascenso da ultradereita. Bueno, é un fenómeno que non vende agora, pero que se incrementa nestos anos, porque ademais está bebendo das fontes do que a pandemia para algúns foi algo terrible, pero que para a extrema dereita foi a chamada de atención de acusar de que os gobernos máis de esquerda ou con gobernos un pouco máis sociais, máis de tipo social, pois non cumpliron cos obxectivos que había que facer en materia de sanidade, fundamentalmente, ou de asistencia, ou de axudas, naquele momento, que era un momento moi duro para moitas persoas en todos os povos europeos. Bueno, pois, eles aproveitaron ese contexto tamén de debilidade europea, de febleza, e aproveitaron para atacar ao outro. Eles sempre é atacar ao outro. A ti porque eres de pelo oscuro, a Manolo porque leva gafas, a ti porque eres negro, a mí porque son blanca, a ti porque pensas ou que eres dunha maneira e a ti porque ves do Uruguai ou de onde sexa, non? Entón, voume un pouco por aí. Ese ascenso da ultradereita é a nivel planetario, non é só a nivel europeo, é a nivel planetario. Nos describímoslo como un fenómeno coordinado, con axenda absolutamente compartida, unha axenda compartida a nivel mundial. Cando Bolsonaro se move, hai un grupo denominado Iberosfera, no que está Hermann Tertsch, eurodiputado no Parlamento Europeo, que ouvistedes falar del, un impresentable, increíble, e que ten unha xenda moi marcada no Parlamento Europeo para axudar nestes procesos de construción de ele e o seu partido Vox, igual que outros partidos de ultraconservadores en Europa, para axudar o que pase do outro lado, é dicir, están coordinados continuamente. E despois poño exemplos. Usan características moi semellantes, como pode ser o negacionismo climático. Escoitades moitas veces, cando din non existe nada do cambio climático, iso é negacionismo climático. O antifeminismo é evidente, non? O antifeminismo e anti-axenda LGBTIQ, porque eles sempre consideran que non, e están en contra dos dereitos do aborto, están en contra de moitas cuestións e levan unha xenda europea totalmente coordinado. Se tu escoitas a unha persoa de Vox, teño unha deputada que é provida e que está ali todo o tempo falando do mesmo, do aborto e da reproducción e non sei que, pero ti escoitas a unha eurodiputada húngara e é o mesmo, non fai falta nin poñer o pinganillo, xa sabes o que vai decir. Sempre é a mesma forma, a mesma estrutura, porque están coordinados. É increíble. Si despois veñen con unha serie de axenda tamén colectiva,
que son a creación de falsas noticias, de fake news, de bulos, de mentiras coordinadas. Eso vímolo e vivímolo tamén na campaña das galegas, onde se creaban noticias coordinadas que non só pola dereita, sino tamén pola extrema dereita, pero tamén aquí hai a xenda da dereita para destruir as axendas das esquerdas soberanistas e, neste caso, do nacionalismo galego, que tiña unha posibilidade de gobernar, de crear falsas noticias e de repetilas. E, ademais, son vos facendo, e repiten, e repiten, e repiten. Cuestión a ter moi en conta, como vos que sodes seguro que xente moi informada, non tedes en conta, pero que hai unha parte da poboación que sí ten en conta, e por iso hai que destruir esas falsas noticias. Por iso nós tamén, cando nos atacan con algo, non sempre, pero moitas veces saímos coa réplica para contrarrestar esa falta de información. E además chamámoslle bulos, para destruir un pouco esas mensaxes. Despois, crean o que se chama, e isto é un termo que acuñou un compañeiro diputado que agora deixa o escano e que acaba de escribir un libro que se chama Trampismos, Miguel Urban, a internacional reaccionaria. É unha internacional reaccionaria absolutamente organizada. E aí me vou ao tema da iberosfera e dos grupos coordinados sobre todo por Vox e por outros. Cando foron as eleccións de Guatemala, e aquí vou pasar un pouco a fase da anécdota, as eleccións en Guatemala comentaron no Parlamento Europeo de ir personas de observadores internacionais, e como había unha situación moi difícil en Guatemala, na que podía haber un golpe de Estado, pois comentaron no grupo se podía ir eu, que coñecía e tal, e ala fun. Quen estaba na porta do hotel en Guatemala cando chegamos e non formaba parte da delegación do Parlamento Europeo? Germán. Cando é a investidura de Lula, quen estaba auspiciando todo o que pasou despois e estaba tamén ali nas portas do hotel? Porque coincidimos hasta no hotel, e que triste. Germán Ders. Por que? Porque eles teñen un grupo moi organizado que está sempre con contraposicións. Por iso tamén atacaron a Carlos Babío e o denunciaron, e o denunciou a Falange, e están moi coordinados a nivel internacional. E o que pasa lá ten unha réplica aquí, e ten repenica aquí, todo está coordinado. E logo usan os problemas sociopolíticos, os problemas da vivenda, os problemas do traballo, os problemas da precariedade, acusando e dicindolle a dereita, dicindolle a opinión pública, que iso é porque non se fixeron os gobernos, sobre todo os gobernos máis sociais ou progresistas, o seu traballo. Sempre veñen, escuitade sempre isto, non? Que este goberno non fixo isto, e que este goberno non fixo iso. Pasa a nivel local, como pasa a nivel gubernamental en todas as esferas. Usan tamén o tema do problema socioeconómico, o problema do outro, o problema... E logo, que pasa na esquerda? Que na esquerda moitas veces creémonos eses discursos. Iso é parte da desmovilización da esquerda a nivel europeo, en que moitas veces aceptas eses discursos e non podemos aceptalos, temos que cambiar os marcos e organizarnos para non aceptar os discursos que nos crean a propia opinión pública e os propios medios de comunicación, como se nós tuviéramos a culpa de moitas cousas. No noso caso, xa que non gobernamos, xa é moi diferente, pero non vos dades conta que moitas veces tamén se nos acusa a quen somos oposición das culpabilidades de que pase algún tema, como se gobernáramos, non? Iso pasa tamén. É parte desa estrategia tamén da ultradereita. E cando digo ultradereita, por desgracia, neste país tamén hai, en a que non sexa nesas siglas de 3 letras, está tamén dentro do PP. Como vimos, a xenda do último libro de Manolo digo claramente, non? O señor Feijóo non é un señor de dereita, é un señor de ultradereita, como hai probas manifestas das características que a ultradereita ten a nivel europeo. Falamos tamén de neofascismo, hai, bueno, un pouco de discusión entre que unha cousa, que outra. Na resolución sobre o avance do neofascismo en Europa de 2018, que tiven a honra de ser unha das ponentes, pois xa se falaba disto, non? Ultradereita, extrema dereita, neofascismo, aí xa os teóricos saben máis e hai distintas discusións. Pero mirade, hai un compañeiro meu da Comisión de Política Regional que se chama Matías Seque, que é unha belísima persoa, que é un máis tranquilo non o pode haber no mundo, que coinciden con el indo a unha misión, cando era ponente da industria do automóvil, a Stuttgart. Este home, hai 4 días, foi apaleado por grupos de extrema dereita cando estaba ás portas dunhas eleccións, ele é do SPD. Un compañeiro verde tamén foi empuxado. Outro día en Porto atacaron un bar. Non sabedes
como eu bloqueo en Twitter. El bloque bloquea, decían. Pois sí, claro que bloqueamos a todos os que nos odian, porque temos tantos comentarios de odio, tantos comentarios de odio que chegarían a ser delitos de odio. E o peor é que eses comentarios de odio que están hoxe en día na discusión europea, moitas veces neste país provoca o seu propio PP, crea discursos de odio cara a nós que somos representantes pacíficos, democráticos, simplemente por ir con compañeiros de viaxe que formamos parte dunha mesma coalición e que están por vías democráticas facendo o que se fixo en Sudáfrica e en outros lugares. Por iso tamén. Ou porque te fagas unha foto con alguén do Sinn Féin, ou porque se vai a ver os povos indígenas dun lado. Sabedes como nos chama o señor Calmanters? A ti, a min, a quen sexades militantes de algunha forza de esquerdas, que aquí imagino que haberá de todo, los narcocomunistas. Non somos los narcocomunistas. Non lo di en sede parlamentar, non lo di todo o tempo. Non lo di, mirade que connotación, además de unir, está desfinanciando todas as repúblicas de non sei que. Pero uns discursos que de verdade, eu ás veces poñome ali a escuitar, pero xa nin lle repenicamos, porque creemos tamén que hai veces que non hai que repenicar. O peor non son eles, o peor é o Partido Popular que blanquea eses debates, o Partido Popular Europeo que blanquea eses debates, como a señora Dolors Montserrat, que acaban de anunciar, vou beber, acaban de anunciar que a cabeza de lista do Partido Popular Europeo. Bueno, compartín con ela, e tamén como momento agora como anécdota, a Comisión de Peticións do Parlamento Europeo, que é a Comisión das Denuncias. Por ali pasaron os que denunciaron os bancos das preferentes, a Ría do Burgo, por ali pasou as cuestións de memoria democrática, por ali pasou a plataforma de afectados pola hipoteca, por ali pasou a mina de Touro, Corcoesto, por ali vai ir Altri en nada. Altri, atención, é un tema europeo, é un tema moi importante e que temos que paralo neste país, temos que paralo. Por ali pasaron colectivos de rías, colectivos sanitarios, o Sanidade acaba de presentar estes días, vamos a anunciala tamén, miles de colectivos que pasaron por ali. E esa comisión é moi válida porque leva os temas directamente ao Parlamento Europeo nos que ten competencia a Unión Europea e aquí nos está aplicando por parte do goberno galego. Entón levanse ali, como recentemente o tema tamén da PNV. E que pasa? Que esta señora, esta representante política do Partido Popular non só blanquea, sino que intenta que calemos, intenta calarnos, máis ben, que calemos non calamos, pero intenta calarnos, intenta con debates nos que, por exemplo, cando levamos agora recentemente, e supoño que algúns vistedes o vídeo, o caso da manipulación que existe na CRTVG, que é un tema europeo tamén, porque se está vulnerando a directiva audiovisual, e resulta que nos mandaba calar, cambiaron a orde do día, non querían un mes, tivemos que ir o mes seguinte, non querían tampouco, gañamos 4 grupos votando a favor e eles, por suposto, en contra, manipularon todo, pero presentamos unha demanda no Servicio Xurídico do Parlamento Europeo, gañámola, e entón tivo que tratarse, e tiveron que vir ali os compañeiros. Ela non estaba ese día, deixou ese caso para que houbera un outro vicepresidente. A mí me tocaría presidir ese día, porque son a primeira vicepresidenta, non me chamaron. Tampouco chamaron a segunda vicepresidenta, que é do grupo de Renew, non, chamaron a un de extrema dereita. Que casualidade que tiña ademais unha axenda moi marcada para decir que cando falaron os representantes da CRTVG, do Comité de Empresa, logo non podían ter unha réplica, algo que nunca pasara nesa comisión. É tal a manipulación que esta dereita que temos neste país acaba sendo casi coas funcións de blanqueo da ultradereita. Bueno, visto isto, pasamos á segunda fase, que estamos nunha Europa dos povos, temos retos como nacións, retos como esquerda, temos esta ameaza que comentaba da extrema dereita, do neofascismo, da imposición política e económica das normas de gobernanza europea, das privatizacións, do desmantelamento dos dereitos sociais, e o que temos é que revertila. Revertila como? Podemos, dentro dunha nación tan pequena, pero tan grande a vez para nós, como Galicia, facelo? Poderemos, ou tentaremos, ou polo menos defenderémonos, ou
teremos que ter voz aquí e alá, e por iso é tan importante ter voces alá para denunciar as cousas que están pasando. Por exemplo, o de Altri. O de Altri é un caso exemplo de industria de enclave que quere vir, que sae de outro estado, neste caso de Portugal, e que queren vir aquí coa complicidade do goberno galego para quedarse, para usar os nosos recursos, para explotalos todo canto poidan e logo para marchar. É moi distinta esa situación dunha industria que chegue, pois mira, a Guatemala ou a Perú, unha industria extractiva e que faga o mesmo, é moi distinta. Non, porque o modelo de planificación destas industrias con consentimento por parte de gobernos e de élites europeas é o mesmo, e por iso houve que leválo alá, e está aí. Pois diante desta situación, eu creo que como povos que somos europeos e dende unha perspectiva de esquerda, o que teríamos primeiro é que atacar a crise social. Aumenta a pobreza, para unha parte da poboación europea, en Galiza aumentou a pobreza significativamente dende a pandemia, pero mentras que temos ao lado, aumenta a pobreza, menos vivendas, menos gasto social, e que temos ao lado? Os beneficios que subiron para mans concretas e concentradas, non? Os lucros que suben para determinadas empresas ou determinadas persoas, non? A concentración de riqueza. Despois, temos unha posibilidade que acabamos de votar no Parlamento Europeo, que é taxar máis as rendas ricas, por suposto, é algo que se pediu dende a taxa Tobin, hai anos que se leva pedindo isto, non? Pero taxalas de verdade, con impostos que teñan un fin redistributivo despois. En segundo lugar, o que está pasando a nivel ecolóxico, a nivel medioambiental, non? A nivel medioambiental mundial. Non se pode negar a ausencia climática, non hai que velo máis que nas evidencias, non? Parase un pouco a economía e vemos como aparecen as anduriñas, como de repente o peixe triplícase, como vimos o que pasou, non? Todo a produción económica ten unha incidencia tamén no medio ambiente, pero cando a produción económica, e además precisamos a economía para vivir, precisamos as empresas para vivir, precisamos a industria, pero cando se dá apoio a determinados tipos de industrias, cando se dá apoio a unha transición verde que en realidade non é tal, porque unha transición ecolóxica o que ten é que ser xusta, e por iso creo que hai que ir a unha transición ecolóxica xusta, e cando é xusta é organicemos, temos que facer medidas de apoio económico europeo, iso todo o mundo quere, todos queremos recibir os fondos, pero para que? Para facer os sistemas de enerxía eólica mariña en un país que é pesqueiro e que depende altamente da economía? Eu creo que non, eu creo que teríamos que ir primeiro a sanear as rías, que é o que está máis en situación peor, a sanear as rías, a sanear os ríos. Eu non sei se alguén foi ao Encoro das Cunchas, alá en Moiños, na Baixa Limia. Foi alguén? Ali hai un que foi. Mira, cando baixas a 1 kilómetro xa, como Ence, terrible. Ali non se poden bañar, ali non poden usar agua potable, porque ali tamén se estivo apoiando moitos anos a que os agricultores, os produtores, as granxas, que tanto importan e tan beneficiosas son para este país, pois houbera unha laxitude, e non é a culpa do gandeiro, nin é a culpa do produtor, nin... A administración, ainda que ás veces, pois bueno, podría mellorarse, non? A administración deixou claramente que non houbese unha protección, que non houbera un cumprimento da normativa de purins, de nitratos, A administración non estivo, por que? Amigo de grandes empresas, como Coren, como eu, bueno, cito algunhas, pero non fai falta citalas tampouco. E que pasa? Que baixo esa transición verde nós temos prioridades como país. A recuperación das rías, neste momento no que está morrendo o berberecho e a meixa en rías galegas, e non hai unha regeneración, non hai nin cría, non hai nin cultivo suficiente. Entón, temos un país que precisaría ter espazos limpos que dan de comer, en vez de pensar nesa enerxía eólica mariña. Despois falamos dos macroparques eólicos. Macroparques eólicos, a eólicas sí, pero non así como sempre se di.
pero macroparques eólicos que veñen impulsados tamén por a señora Teresa Rivera e por parte da Comisión Europea, e eu creo que ela acabará sendo a comisaria de Medio Ambiente, por favor, porque chegará un momento en que eses parques vai a ser xa algo auspiciado dende alá, pero que non contará con oposición se nós non nos movemos como pobo. Entón, eses parques eólicos que a Xunta conseguiu fragmentar a propósito con cambios nas leis para depredar de alguna maneira, e que teremos todo o país inzado de parques que non nos deixan beneficios na súa maioría, en vez de ir a outras prioridades ecolóxicas que habería que ter como país, que están moi ben definidas, non? Despois, outra cuestión que temos que, por iso hai que lutar por unha transición ecolóxica, pero xusta, e non así inxusta. Outra cuestión deberían de ser mellorar os traballos, mellorar a calidade de traballo, mellorar os salarios, o dereito ao traballo decente, seguro, con salarios e condicións evitando a precariedade, a temporalidade e o dumping social, como estamos vendo en moitos países e como vemos na nosa realidade cotiá de Galiza, non? Seguiríamos co combate da austeridade, das privatizacións, para protexer, sen dúbida, o que falábamos ao inicio, os servizos públicos. Se non temos servizos públicos de calidade, falla todo. Vímolo na pandemia e voltamos a ese momento no que na pandemia tamén se puxo en evidencia moitas eivas, moitas ou demasiadas, e mesmo aquí neste país non fai falta que veña unha pandemia. Aquí hai unhas listas de agarda que isto non son normais no resto de Europa, non son normais. Sí, hailas en Rumanía, sí. E Rumanía non está nas mesmas condicións sociais que nós, que non deberían de ter tampouco. Non hai a precariedade que hai no sistema sanitario nas enfermeiras, etcétera, etcétera. Eso sabémoslo día a día. É necesario revitalizar eses servizos públicos que están tan enfeblecidos, tan denostados por décadas de austeridade e por vagas de privatización impostas polas élites europeas, pero tamén co consentimento de aquí dos gobernos, como pasou neste caso do goberno do PP. Un problema fundamental que está sendo agora tamén o que marca unha diferencia entre a esquerda e a dereita ou ultradereita europea é o tema da vivenda. Irlanda, Galiza, Alemania, son debates de primeiro orden, non? Nos en Vigo acabamos de declarar Vigo como zona tensionada e aquí creo que tamén se levou, non? Concello, Vigo como zona tensionada. En Vigo non atopas unha habitación a prezos, dende logo, de Bruselas ou a prezos de París. E non hai, ademais, hai moitas vivendas turísticas. Santiago, que está pasando e que intenta a nosa alcaldesa xa cambiar, porque hai un sistema detrás que o que favoreceu foron grandes fondos especulativos, fondos de investimento que están mercando as nosas casas. Pasa en Portugal, igual, Portugal está, hai de falar outro día con Catarina Martins, que é a candidata do Bloco e que a candidatas europeas do Bloco e que ela levou moitos temas galegos, como, por exemplo, do tren, e me decía, bueno, Marisa Matías xa os levara, e facemos moitas preguntas xuntas, non? Pois agora, si vos saídes, pois temos que continuar, decía, e decían que o tema da vivenda en Portugal é terrible, non? A vivenda para nós é un dereito humano, non é un luxo, non é un elemento de mercado como está sendo agora por estas economías especulativas e por unha xunta que en lugar de dar apoios ás persoas máis xovens, máis mozas, de outro día, non? Por SMS, creo que foi. Non quedan cartos para o alugueiro social, non quedan cartos para o alugueiro de xente moza. Iso tamén está pasando no Uruguai, e comento porque aquí hai xente de Uruguai moi respetada ali, que tamén comentaban os compañeiros do Frente Amplio que está pasando ali. Despois, queremos tamén, e creo que debía de ser un dos obxectivos, estáse falando moito de tratados de libre comercio, de tratados de libre comercio a nivel mundial, os tratados, as cláusulas espello. Agora acabamos de votar no Parlamento Europeo o tratado con Chile, o tratado con Nova Zelanda, antes votouse o CETA. Vamos a entrar nunha vaga de tratados europeos que, se non poñemos as cláusulas de dereitos humanos, e aquí tamén vexo xente que traballou na comisión en temas tamén humanitarios e en temas moi importantes, hai que poñer cláusulas humanitarias, de dereitos humanos, sempre centradas nos tratados, porque senón, ao final, non queremos só tratados comerciais, que haxa acordos de libre comercio que, ao final, non respetan os estándares sociais, nin medioambientais,
e que provocan unha competencia desleal, con ausencia de beneficios para os povos que favorecen a moitas multinacionais. E vou no caso do acordo con Marrocos, por exemplo, que ademais é un acordo moi cuestionado, que vai haber unha sentencia, seguro, no mes de outubro, en favor do povo saharaui, porque é un acordo totalmente injusto a nivel internacional e que ademais nos crea unha competencia desleal en moitos produtos agrarios. Porque, bueno, se fixo como se fixo. Despois, outro punto, creo que é moi importante que Europa sexa solidaria, que non sexa esta Europa fortaleza, esta Europa de ver campamentos de persoas refugiadas dentro dela, como en Calais, como en Idomení, como en Grecia, como moitos dos que eu, pois, sempre digo, por sorte ou por desgracia, ben, digo por sorte ou por desgracia, porque se non fora, non os vería e nin podería opinar deles, non? Cando din, moitas veces nas redes, din, no, es que la diputada esta, además sempre me escriben en castelán, chico, que as linguas non lle se lle dan ben, e digo, e moitos son galegos, pero hai haters destes, e din, no, é que a diputada esta non sabe do que fala, que meta un refugiado en casa, sempre veñen co mesmo, non mete un refugiado en casa, non sabe do que falas, vaite a Palestina, denme moitas veces, vaite a Palestina, e agora vou por aí. Eses discursos, non? Entón, cando escriben moitas veces, eu digo, bueno, claro, que eu xa fun aos campamentos de refugiados, e xa vin ali a miseria que hai dentro da propia Europa. O que decíamos, non? Ese pacto da inmigración e asilo que acaba de ser aprobado no Parlamento Europeo, co apoio de forzas socialistas, por exemplo, co apoio, houve algunhas excepcións, como o profesor Bartolo, que é unha maravilla, que é o médico de Lampedusa, e que ele miraba para min cando votaba, e dixen eu, no, e ele mirou para min e dixen, no, pero de verdade que é unha historia moi bonita del, porque ele era un médico que recibía aos inmigrantes, e ele votou que non, pero moi poucas excepcións. O pacto de asilo e inmigración, que foi unha verdadeira vergonza e que externaliza fronteiras, que non resolve os problemas de criminalización, que agora vai coller datos de menores de 6 anos, que estaba prohibido pola Convención dos Dereitos do Neno. Políticas europeas que expolian, que exportan esa man de obra, que teñen causas profundas tamén na orixe de moitos conflitos bélicos que nós tamén provocamos, que non contemplan o rescate nas augas do Mediterráneo ou do Atlántico. Non se pode criminalizar eses barcos, como vemos, non? Como está pasando, que vai a Frontex e que faga disuasión. Eu vino isto en Libia, como viña a Frontex e quería disuadir unha lancha chea de 100 e pico persoas. Que é isto? Esa deshumanización non nos serve, non queremos esa Europa. Si queremos unha Europa solidaria e que dé cabida a todo o mundo. Nós somos un pobo inmigrante e temos que ser solidarios coas persoas migrantes no noso país, que son tamén galegas, que son tamén europeas. Dende logo, outro elemento importante é o feminismo como motor de cambio, como transformación social en Europa, como vimos, e por iso é tan atacado o feminismo por a extrema dereita, tan atacado constantemente. Hai dous temas que no Parlamento Europeo son a bandeira principal da extrema dereita: o cambio climático, a ausencia climática e, dende logo, o feminismo. Eses son os temas nos que hai a maior parte de guerras. Cando foi outro día o debate que houve sobre a proposta que se fixo dentro da Comisión de Igualdade de Xénero do Parlamento Europeo sobre o dereito ao aborto como dereito fundamental da Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea, pois a maioría, pois por suposto, nos pronunciamos con amplo voto da Eurocámara, incluídos as forzas de centro, pero dende logo a dereita e a extrema dereita. Que discursos, aquilo foi terrible, pero as cousas que se oían moi duras, moi duras de escoitar. Eu, dende logo, se alguén quere acceso aos debates, pasarello, porque é o cabalo de batalla máis grande da extrema dereita xunto co tema climático. Despois, estamos nunha Europa na que forzas como a nosa vai defender sempre unha Europa dos povos, unha Europa non dos lobbies nin das élites, unha Europa democrática, con transparencia, non con opacidade. Digo das élites porque vos escoitaríades falar do que foi o Qatargate, do que foi o Morocogate, do que é a influencia de élites, de países, de estados, no que pode ser o proceso de decisión europea.
Neste momento, a influencia máxima que está vendo é Israel, por desgracia. Israel está metido no cerne europeo, tan metido nas institucións que vimos casos como que Israel pode seguir entrando e saindo. Cando, por exemplo, despois do Qatargate, non pode nin Marrocos que entren os seus diplomáticos, nin tampouco Qatar. Pero Israel sigue entrando, e sigue entrando no Parlamento, sigue reunindose na Comisión. Alégrame que moitos funcionarios europeos saian a Schuman, a plaza principal onde están as institucións, a protestar porque Israel teña esa cabida. Tamén hai moita xente valente en Bruselas que se queixa dese lobby. Iso tamén é bonito de ver, porque hai xente que se queixa. Ou cando veu Francesca Albanese, que convocamos entre todos os grupos que organizaron a todo o Parlamento Europeo, e apareceron moitos funcionarios, sorpresivamente, de moitos grupos a escuitar, porque hai moita xente que non comulga con este discurso sionista. E é por iso. A pandemia amosou os efectos perversos, unha Unión Europea que se viu forzada precisamente a frear esas reglas de austeridade, pero que volta a recuperalas correndo, unha doctrina, dende logo, que vai en contra dos servizos públicos. E o que máis me sorprende, xa para rematar, é o tema do tratamento do tema de Gaza, non? Por si queredes, non sei se vos interesa ese tema. Sí. Supoño que como pacifistas a todo o mundo. Pois entón, poñámonos en pé e veremos cese o fogo en Gaza. Cese o fogo en Gaza. Cese o xenocidio. Cese o xenocidio. Cese o xenocidio. Cese o xenocidio. Hai que dicilo alto e claro, e que non paremos. E que non paremos, porque eu este papel, este papel é doble, vale meter algo o doble. Este papel levo a todas partes. E dixenlle a Mujica cando fun a ver agora: Pepe, sácateme unha foto con isto porque temos que decir. E dixo: hermana, sempre estaremos co povo palestino, porque o povo palestino está sendo agredido por un xenocidio e hai que decilo alto e claro. E dende todos os foros que vayamos. Entón, grazas por apoiarnos. O que vivimos, as forzas que denunciamos o xenocidio en Gaza no Parlamento Europeo foi inhumano. Inhumano. Primeiro, hai un ano, eu iba nunha delegación de Palestina e conto como previa. Esa era unha previa, ainda non pasara o que pasou todos estes meses. Non, iba nunha delegación oficial do Parlamento Europeo a Palestina, e cando chego ali ao aeroporto, isto que non me deixan entrar, unha delegación oficial. Bueno, iso foi sabido, non? Eso non conto eu agora. Non sei se saliu nos medios, creo que algún saliu, non? E creo que colleu unha página inteira do País, alguna vez saímos, na televisión galega non saiu, como anécdota. E sabedes quen foi a única forza política que non se preocupou pola miña situación de saúde e de expulsión? Bueno, aparte da extrema dereita, pero con esta xa nin contamos. Sabedes quen foi? O Partido Popular. As demais todas se preocuparon, todo o mundo mandou manifestacións de apoio, todo o mundo, porque creo que temos que ser persoas en todas as situacións. Pois o PP e o seu presidente, que teria que estar chamando, porque a mí me chamou o ministro no momento, nin se preocupou. E máis, presentaron mocións nos concellos. Mocións, verdade? Presentaron mocións. Bueno, todo isto pasa iso. Entón, prodúcese nestes meses todo o acontecido, o xenocidio brutal, que xa veña previo, porque xa en Cisjordania o que estaba pasando era terrible, e os asentamentos e o peche de Gaza durante tantos anos, e resulta que empezamos no Parlamento Europeo a denuncialo, non? Mediados de outubro, cando se fixo o minuto de silencio o día 7, pois todo o mundo se ergueu. A ver, unha cosa non quita a outra, pero eu empecé a pedir un minuto de silencio tamén polos palestinos, e non houbo en toda a fin da legislatura europea un minuto de silencio polas víctimas palestinas. É increíble. Eu volvíame loca, cada minuto empezaba con unha moción de orden e dicía: presidenta, dixen eu creo que en 3 ou 4 linguas, a ver se era mellor, a ver se iso axudaba. Non houbo maneira, iso estaba claro que non se quería. Pero o que foi a evolución das resolucións
das propostas. Mirade, tardaron 3 meses en que houvese un debate, 3 meses, un debate. O debate foi sin resolución, ali funcionamos con resolucións, como aquí poderían ser as mocións ou, depende dos parlamentos, as resolucións. Pois non se quixo con resolucións, simplemente un debate. Aquelo xa foi encarnizado, porque dixo o presidente da delegación de Israel: isto é un debate electoral, porque había seleccións galegas. Un debate electoral. Como se pode falar dun debate electoral cando hai tantas persoas asesinadas, infraestructuras destruídas, representantes internacionais asesinados, da UNRWA, da UNICEF, da Organización das Migracións? Pasou o seguinte mes, novembro, voltamos a pedir, novembro, decembro. En decembro foi o primeiro debate. Xaneiro, voltamos a pedir, aí houve unha resolución, debate. E non acordan os grupos, e é por iso que aí digo que hai entre o bloque conservador, ultraconservador e o bloque progresista tamén hai concomitancias, e Palestina hai ás veces, ou disidencias, máis ben. O tema palestino non é da esquerda ou da dereita, e é terrible, porque eu ver aqueles representantes alemáns de calquera ideoloxía, de calquera, del Linke, dos Verdes, de non sei que, dos SPD, e todos non votando a favor do cese ao fogo, é duro, e para nós foi duro, e foron presións, claro, pero que iso, o tema da Alemania é tan influente na Unión Europea, e as presións de Israel son tan fortes dentro das institucións europeas, que era terrible ver como estaban aí. Despois empezaban os ataques persoais nas redes, os ataques deles mesmos, incluída a propia delegación de Israel na Unión Europea, que me atacaron a min directamente, que o puxo en coñecemento da presidenta, atacaron a todos os que estamos na delegación de Palestina, non hai que ir máis, o do Sinn Féin, a Manu Pineda, a Miguel, a Leila Chavi, a non sei quen, a Marisa Matías, a todos os que estamos, atacan, porque atacan a quen son, e aparte, sempre calificando de que estamos, pois, dun lado, de outro, bueno, os mesmos mantras de sempre. Despois, a presidenta non atendeu o minuto de silencio. Despois, cando destruen o hospital, entón aí sí, outra vez unha resolución, esta vez con debate, esta vez con resolución, perdón, outro debate, esta vez con resolución. Aí conseguimos poñer de acordo a todo o mundo, e aí foron moi influentes os belgas, o goberno belga, moi influinte, e tamén creo que fixeron un gran traballo en denunciar o xenocidio e pedir o recoñecemento de Palestina. E entón, aí houve un cambio e gañouse unha resolución na que se pedía o cese ao fogo. Sabedes cantos meses pasaron? 6 meses. É terrible. Entón, esta é a Europa que queremos? Non, queremos unha Europa da paz, unha Europa que denuncia estas catástrofes, estes xenocidios. É un xenocidio, non é unha catástrofe é outra cousa. E, sobre todo, que poña de acordo. Que vai pasar no seguinte Parlamento Europeo? Pois escoitase que pode haber forzas máis reaccionarias. Por iso, as forzas nacionalistas, as forzas de esquerda que defendemos o programa que vos comentábamos antes, que debería de ser esa Europa futura, deberíamos, ou sería o desexable ter representación, pero non só polo povo galego, non só para defender as cuestións europeas, sino para defender tamén a paz, para defender a democracia, para defender valores como a liberdade de prensa, para defender o dereito das persoas a vivir, a estar integradas, se teñen discapacidades, o dereito a ser e a querer quen queira, o dereito a ter infraestructuras en igualdade de condicións e servizos públicos, o dereito a ser feminista. E non o contrario do que está defendendo esa axenda ultraconservadora de Europa, que é unha axenda tamén mundial e que debemos combatir. Por iso, unha voz nosa vale por 100, moitas veces. E vale por 100, por qué? Porque somos o eco de todas esas causas, a nivel non só galego, sino a nivel europeo e a nivel mundial. Por iso, cando un de nós fai unha mínima intervención nesa comisión de peticións na que ven unha persoa de Murcia que ten un problema porque había ali un encoro que lle afectaba e estamos ali tamén para axudar, tamén estamos falando de solidaridade. Ou cando defendemos a unha persoa kurda ou saharaui que ven pola Comisión de Dereitos Humanos, que nos costa? Non nos costa nada, pero para eles é moi importante unha declaración europea. Ou agora o que pasou en Ecuador, no? Co que votaron, cando votaron a
ao embaixador, cando entrou na Embaixada de México, que tamén nos falamos, porque ao final son cousas internacionalistas nas que hai que ter voz, pero sobre todo o que máis marcou a axenda desta fin de legislatura foi o tema de Palestina e o tema de Gaza. E por iso, por Galiza, pero tamén por Gaza, sería moi bon que puderamos seguir tendo unha voz galega ali. Eso, que o povo decida, que o povo ordene, como dixemos no último día de mandato legislativo no Parlamento Europeo, que era que o povo ordene, que decida e que vexa quen o coida, quen o quere e quen o respeita. E eu por aquí remato para abrir o debate. Vale, vamos ter... Sí, no. Sabes que pasa? Que ali solo dá un minuto. Dá un minuto de intervención, entón eu cando pillo o micrófono... Cuidado, Di María. Se pregunta, sí, A ver, sí, non, pero por unha cuestión de orden para que ela poida responder. Vou intentar ser así como o máis educada posible, pero entenderedesme todo cando digo que non deamos unha conferencia na pregunta, que preguntemos, vale? Ou que opinemos. Tamén podemos opinar, non temos por que preguntar, podemos opinar. Pero, por favor, sede concreto, senón, ainda a risco de parecer un pouco mal educada, vou cortar, porque o que nos interesa é que participe o maior número de persoas posible e que todo o mundo poida ter voz aquí. Por lo tanto, deixemos as conferencias, vale? Veña, dimos. Todas as preguntas seguidas. Hola, mira, eu quería saber se é posible facer unha combinación de forzas para pedir a legalización de vos, igual que vos pide a legalización de todo o mundo, pois legalizar a vos. As preguntas por aí, levantades a man e vos paso o micro. A miña pregunta vai sobre derribar fronteiras. Como? Que vai sobre derribar fronteiras. Onde está? Que non me vexo. Sobre todo porque Sí. unhas poucas comunidades autónomas, nacionalidades, por suposto, que temos unha fronteira con outro Estado. Pero sigue existindo esa fronteira desde o punto de vista da mobilidade territorial. Sí, señor. E creo que é un dos grandes retos, porque é absurdo ter un aeroporto internacional a 300 kilómetros e ter que ir a un que está a 600, porque non hai mobilidade que te leve a ese que está a 300, algo que en Austria non é así. Toda a zona de Vorarlberg vai a Zurich, non pasa nada. Gracias. Hola, Ana, moi boa tarde. Eu unha pregunta ao ter escutado estas anécdotas. Ali, no Europarlamento, por estas eleccións que se van vir, pensades ou credes que cos resultados que poden sair pode haber unha nova reconfiguración xeoestratégica política europea canda a extrema dereita directamente, porque todo que se vai vir aí eu penso que era bastante medo. Non sei como vamos a tirar a campaña, porque vai ser unha campaña de alta desmovilización, entón vai haber que motivar moitísimo a xente para que acuda a votar, sobre todo sendo en verán, se sabemos como son estas cousas. Entón, como pensades, como vedes que pode ser esa hipotética reconfiguración xeopolítica e xeoestratégica dentro da Unión Europea, e, como a galegas e galegos, que papel podemos ocupar nesa reconfiguración? Que conste que aquí en Petit Comité agardo que teñamos máis respeto por parte dos nosos irmáns, entre comillas, vascos e cataláns, como forza referente do Estado español nas últimas eleccións galegas, que, bueno, somos non vou dicir un torniquete, non, unha armada aí que vai a derrubar o Pazo de Inverno, pero, bueno, creo que xa non somos as que éramos fai 5 anos.
implementar. Gracias. Gracias a ti. Grazas, Sergio. Hola. Bueno, en primeiro, como ciudadano quería dicir que todo o que vostede falou ótimo, moi bom, estou de acordo, creo que todo o mundo estará de acordo, a de Palestina, todo isto, pero tamén creo que como voceira, vostede, de un grupo político, eu teria que tal vez encontro en falta nese grupo político ter unha voz que chegara a máis cidadáns, é dicir, aproveitando as redes, como mesmo o Concello de Oleiros, pois hasta ten unha radio, unha emisora de radio, que chega a moita xente. Eso é un tema que o voto moito de votos, por un lado. Por outro, para seguir mantendo a sanidade, como vostedes teñen a boa intención de facelo, eso se necesita dinheiro. Pero o dinheiro, tal e como se está contemplando ahora en Europa, que ustedes saben mellor, que está ali, vais a necesitar para darlle para pasarlas, que nos van a obligar. Nos van a obligar a que ese dinheiro que se precisa para a educación, para a sanidade, hai no que aportar, porque España está tan endeudada que non hai dinheiro para tamén para aportar o que nos obliga a outra. O que pasa é que tamén temos gobernos políticos moi débiles, desde o meu punto de vista. Se está apoiando un presentable presidente que temos ahora mismo, que é, bueno, que é un que prefiero non calificar porque non é de palabras bonitas, pero que a min avergóñame como presidente, a verdad. E eso, en principio, quero deixar a palabra para outras persoas. Boa tarde, Madame Galiza. Vamos a ver. Entendín ben o que dixeches casi ao principio. Que bueno, o BNG está en Europa por os votos recibidos, va, de acordo. Pero que admitiron que Galiza esté en Europa porque recoñecen a Galiza como país, como nazón. Creo que non. Era como grupo político. Sí. Boa tarde, moitas grazas por todo o que dixeche e polo teu traballo. Si en Alemania, que os nazis e a extrema dereita gobernou 3 anos e lograron que fixeron, e é ilegal calquer símbolo neofascista, como aquí que gobernaron 40 sigue sendo, bueno, lógicamente por iso, supoño, sigue sendo legal ou poden acampar as súas canchas con símbolos, cancións, manifestacións, liberdade de todo de expresión en contra da nosa liberdade, pode seguir sendo legal iso. Como se podería ilegalizar? Porque aí sería unha boa parada para o neofascismo. Moitas grazas. Pregunta máis? Un fenómeno que me parece bastante grave dos últimos anos en toda Europa é a normalización do discurso político que hai do discurso único, o discurso único que é neoliberal, atlantista, belicista, en contra das relacións internacionais, que considera tamén a Europa como algo que está por riba do resto do mundo. Entón, iso está normalizado. Por exemplo, a min aí casi me asusta a día de hoxe tanto Euronews
con ese discurso que ten, como algunhas televisións de ultradereita coñecidas. Ben, entón Europa está entrando nunha dinámica moi perigosa. Por exemplo, parece que está normalizado que se censuren os medios de comunicación, que continuamos censurados, non podemos ver, por exemplo, temos a información de outra parte do que está sucedendo nunha guerra que están morrendo máis de 2.000 persoas cada día. Que parece que queren continuar a Unión Europea, como tampouco vimos unha Unión Europea belicista, que se meteren asuntos militares, como a que se meteu nos últimos anos, que antes se dedicaba a outro tipo de cuestións, por exemplo, económicas, pero non militares. Entón, vemos que se persiguen aos manifestantes que piden solidaridade con Palestina en Alemania. Vemos que, por exemplo, que incluso nos Estados Unidos, con todo o que é Estados Unidos, máis ou menos a xente se manifesta antes de montar os campamentos. Entón estamos vendo unha Europa moi de ultradereita. Parece que se vai caer. É unha Europa de temer, onde Alemania está nunha fase que parece que lembra algunhas cuestións do pasado. Entón, por outro lado, todo o mundo ten normalizado o mapa de Europa. Parece que Europa acaba onde está a Unión Europea e a OTAN, como si máis da mitad do territorio europeo non fora ocupado por un país chamado Rusia, que, por certo, sería positivo para Europa a nivel económico establecer relacións económicas, por lo menos, con eles e con China. Eu non digo de deixar de telas con Estados Unidos, pero sí a ese nivel. Entón, como a charla de hoxe ia sobre o futuro da esquerda, penso que hai unha liña que pode ser interesante, que é a do grupo disidente de Die Linke de Alemanha, vale, que está neste momento dicindo algo que a esquerda europea non se atreve a decir, que é o tema da guerra de Ucrania, que é unha guerra imperialista, e non só por parte de Rusia, sino máis ben por parte de Estados Unidos, porque aquí se están montando tres frentes no mundo, que é o de Ucrania, o de Israel, que é unha base tamén para controlar o Oriente Medio por parte de Estados Unidos, e o de Taiwán. É unha guerra mundial. Ben, entón estamos nós participados, ainda que non queiramos, dentro dela. Que é o que ten que facer a esquerda europea? Pois reasir nese sentido. Por exemplo, unha das cousas que me chama a atención é que non houve prácticamente en Europa manifestacións en contra da guerra de Ucrania. Por que non entra nesa dinámica a esquerda europea? Parece que os alemáns agora, con o novo partido da Alianza, queren entrar por aí. Entón, a min pareceme que ese sería un xeito, como tamén de alguma maneira está mobilizando a esquerda en todas partes. O tema de Palestina está despertando, porque estaba dormida, a ver si desperta tamén con relación ao tema de Ucrania. Gracias. Obrigado. Bueno, quería preguntar que é o que se pode facer desde a Unión Europea, que medidas se pode tomar para acabar ca proliferación que hai actualmente de grupos neofascistas, ¿no? En toda Europa e tamén aquí en o Estado español, que actúan con total impunidade. E non estamos a falar solamente da Fundación Francisco Franco, sino que hai máis de 30 asociacións e fundacións que actúan con total impunidade, incluso pues, subvencionadas. Outra cuestión que penso que deberías decir algo é sobre algunas iniciativas que se tomaron desde a tua presencia, como é todo o tema da Angrois. Refírome a Angrois porque eso provocou, cando decías que facíamos propostas e defensa do país de determinados acontecimientos como foi o tema da Angrois. E quero lembrar que gracias a esta actuación, alguna incluso persoa significada, diputada do Partido Popular, pidió voto para Ana Miranda, que é o do partido, ¿no? A Vergoñada. É un tema, penso que interesante lembrar, ¿no? Que este defender os intereses de todas as persoas afectadas leva a estas situacións tamén, que incluso diputados do Partido Popular pediran o voto da Ana Miranda.
Y por último, pienso que debes decir que en esta próxima legislatura vas a ser eurodiputado a 5 años. Ahí depende de si vota. Esto, sí, tengo todo. Bueno, moitísimas grazas. Non sei se vou a dar abasto para responder a todas. Sí, aí foi tomando. Bueno, derribar fronteiras. Efectivamente, hai que derribar fronteiras. Temos Portugal aí ao lado, temos un aeroporto, hoxe temos o aeroporto de Vigo pechado, non hai buses lanzadeiras para chegar a Santiago nin a Coruña. Eu, por exemplo, mañá teño que ir a Madrid, e veño desde Coruña, teño que ser desde Coruña porque en Santiago era moi caro, desde Porto non había tal. Bueno, veño a Coruña, para mí aeroporto galego son todos, non? Galiza, como di Churcho, o Berbés e Monte Alto unidos están e somos o mesmo país, non? E tamén Porto é o mesmo país, porque ao final Porto tamén é a nosa casa, non? E o noso povo. E que pasa? Que, efectivamente, esa falla de coordinación de aeroportos que podería estar pouco moi posible que un prezo dun aeroporto Porto-Bruxelas coste 10 veces menos que dun aeroporto galego. Incluso en compañías bandeira, non en compañías de baixo custe. Eu fixen un cálculo que ao final nos sacamos, porque teníamos aí un gráfico moi interesante, a mellor ainda se saca nestes días, que canto me costaba ir dende Porto a Estrasburgo, non a Bruxelas, a Estrasburgo, que sabedes que nos traballamos 3 semanas en Estrasburgo, en Bruxelas e unha en Estrasburgo, porque hai un acordo con Francia, no que se mantén unha das sedes do Parlamento Europeo en Estrasburgo. Pois, dende Madrid, indo un Vigo, Madrid, Estrasburgo, a viaxe costa máis de 1.000 euros que pagan o Parlamento, ou seja, digamos, consideras do traballo. Eu negueime a irme esa viaxe. Vou dende Porto que me vale 89, 100, 120. Teño que ir hasta Porto, vale? Pero non estou gastando dinheiro público que, dende logo, non debería de usarse para iso, non? Como temos esta concepción de non ter un país ao lado? Na pandemia veuse claramente como tiñamos un país e outro país unidos, que somos a Eurorexión e que somos de logo unha potencia de 7 millóns de persoas case, e que vimos como non había un estatuto de traballador fronteirizo e tiñan un problema para poder pasar a traballar a Montsao, de Salvaterra a Montsao, de Tui a Valenza, traballadores que estaban ali, un problemón. De feito, imos ter agora neste mes un acto en Tui para reivindicar esa mobilidade. Mobilidade non só diso, até que non se legalizou o chamado roaming tamén pasaba, non? Os telefones, se viñan unhas facturas, que aquelo mandaba truco, mandaba truco, a veces de 500 euros, decía algún veciño de Tui, porque entraba roaming portugués e ala foi. Despois está o tema sanitario, se ti tes un accidente a 1 kilómetro na ponte de Tomiño, Vilanova da Cerreira, e non estás dun lado ou outro, por eso o noso concello de Tomiño, que está gobernado polo BNG xa hai 4 legislaturas, promoveu con Vilanova un estatuto transfronteirizo que fora legal a nivel europeo e acordado coa Comisión Europea para ter estas situacións que se dan entre Austria e Alemania, por exemplo, ou entre outros lugares europeos. Eso é maravilloso, non ter esa mobilidade, que é unha tarefa pendente, por iso nós, no Parlamento Europeo, temos moita relación con forzas portuguesas e facemos moitas iniciativas con determinadas forzas, a veces coincidimos incluso grupos que non tenían nada que ver, por sorte, incluso a dereita portuguesa é máis democrática que a dereita de aquí. Eso tamén acabamos de ver como agora quedaron no pleno cando cantaron o Grándola e quedou só chega, non? Incluso esos niveles tamén o vemos cando apoñan, por exemplo, o feito de que haxa fondos europeos partillados para ter aeroportos ou para que non haxa peaxes, como acaban de liberar eles as peaxes, e nós temos a peaxe da P9 e segue aquí. Entón, todo o noso apoio, fixéronse moitas iniciativas nesta legislatura sobre o tema, seguiremos, e se o povo ordena e nos sigue apoiando, seguiremos defendendo esa mobilidade e que se derruben esas fronteiras que xa non deberían de existir, pero que existen porque moitas veces os estados non se queren poñer de acordo. Agora, nas redes transeuropeas de transporte, foi agora hai pouco o voto no Parlamento Europeo, nós tivemos que votar en contra, por qué? Porque un dos temas principais era que non se apoiaba o tren Vigo-Porto. Non se apoiaba porque o que se estaban era fomentando infraestructuras, subvencións, axudas desa rede,
para Madrid, de novo para Madrid, todo para Madrid, todo el Madrid e Lisboa, non nos sirve, aquí temos unha potencialidade. Despois, a voz, decía Héctor, ¿no? A voz galega en Europa, como forza referente, efectivamente, nos pasamos agora nunha coalición, nos imos en coalición, porque é moi complicado sacar un escano sós, oxalá puidéramos sacarlo, ese sería o desexable, como no ano 1999, cando saiu o gran eurodiputado Camilo Nogueira, oxalá. Cos votos das eleccións galegas daría para un escano novo. Se foran con outras eleccións, podería ser que sí, pero non está asegurado. Por que? Porque se baixa a participación, podemos vernos nunha situación de moitos votos e sen escano. Iso tamén sería terrible para moitos votantes, para a representación galega, xenuinamente galega no Parlamento Europeo, como se viu nestes anos, e é complicado, non? Entón, mantemos unha coalición que tivemos xa antes, como algo normal, na que nós temos total autonomía e total independencia de facer o que queiremos, porque o que facemos é o que se decide aquí, non o que ninguén decide por nós, ninguén manda en nós, e temos esta coalición como algo moi normal. O que pasa é que o PP se pon moi nervioso, e se pon nervioso con moitos temas. Pasamos ao terceiro posto, antes estábamos no quinto, porque, bueno, as cousas ás veces da política son así. Pasamos ao terceiro posto porque non só se toman as tendencias, tomanse os votos de referencia do ano 2019. É por iso. Os outros partidos, claro, puxeron na mesa os datos de 2019 máis a tendencia. A tendencia nosa é moi positiva, pero na proporcionalidade e no equilibrio é por iso. Se sacamos 3 escanos, claro que na noite electoral tenemos un escano galego. Iso sería moi desexable, porque sería unha gran noticia para o país, que seguira a Galicia tendo voz propia ali, a voz galega en Europa. Se non se saca, sería compartido. En este caso, nesta legislatura sería compartido con Esquerra, pero vamos a sacar 3 como mínimo, 3 como mínimo. E hai que dar unha alegría que este pobo noso necesita que, neste caso, o Bloque siga medrando. Creemos que hai unha tendencia moi positiva na que moitas persoas neste país están apoiando o BNG porque se sinten representadas dende moitos puntos de vista e por moitas políticas. No Parlamento Europeo, dende logo, fixemos a presentación de moitas iniciativas do país, que eu falara tamén hoxe de casos internacionais, é porque temos neste momento un genocidio e ademais porque somos internacionalistas e así o falaremos sempre, pero 95% das nosas iniciativas son galegas ali. O que pasa é que o Parlamento Europeo non hai que esquecer que é unha institución internacional que decide sobre os acordos de libre comercio, sobre os acordos internacionais, vota a favor ou en contra, ou abstención, pero ten capacidade sobre iso, que ten política de relacións exteriores con outras partes do mundo, por iso nós somos membros da Asamblea Paritaria Eurolat, dos Parlamentos Latinoamericanos, e tamén da Asamblea de Brasil, precisamente tamén con esa unión que facemos con outros povos, e por tanto, e da Delegación de Palestina, e tamén por iso. Entón, non sei se Héctor te quedou así aclarado o tema, que é un pouco por iso, pola tendencia, máis polo voto. Despois, pasamos ao tema que se Galiza está en Europa con recoñecemento, comentaba Rosa, non? Non, é o noso grupo parlamentar que nos recoñece como nación, é o noso grupo parlamentar que nos recoñece como delegación. A Unión Europea non nos recoñece como nación, non nos recoñece. Recoñecenos a Sociedade de Nacións no ano que foi, pero vamos a ver, a Unión Europea é unha unión de Estados, nós non somos un Estado e non nos recoñece. Pero teríamos que ser recoñecidos, como defendemos tamén de Alianza Libre Europea, para que as nacións en Estado, os povos, as rexións ou como cada que se considere ou as minorías tamén estiveran recoñecidas, que, bueno, un pouco que integrar todo ese tipo de entidades ou de, pois non están recoñecidas e por iso a nosa representación actúa como unha nación en realidade no Parlamento Europeo. Despois, decíame o señor que creo que debe de ser de Oleiros, non? Polo que, non sei se é de Oleiros, pero fixo referencia a Oleiros.
para chegar a máis xente, chegar a máis ter radios propias, intentar chegar, evidentemente. Nos como forza principal da oposición, como forza en ascenso neste país e como forza que esperamos a gobernar dentro de 3 anos, e 3 anos e algúns meses, pero cada vez queda menos, porque ímos gobernar este país e estou segura, nos promovimos tamén un sistema de medios públicos de calidade, era o que aspirábamos a facer, porque se houberan medios públicos de calidade, claro que hai que buscar sistemas alternativos, hai que favorecer todo tipo de radios comunitarias, e sempre estar aí, pero nós creo que se este país tivese un sistema con liberdades de prensa real, con medios públicos que desen igualdade e ecuanimidade a todas as forzas políticas, o que non pode ser o que pasa neste país, o que pasa coa CRTVG. É un escándalo verdadeiro que non cumpla nin os tempos, que nos trate como nos trata, que nos maltrata, e mesmo entrando nese límite entre un delito contra a honra mesmo, publicando fotografías en campaña electoral de uns, de outros, como nos fai continuamente, como nos unindo con palabras como terrorismo, ser terrorista é algo moi grave, e nos sempre nos caracterizamos por ser pacifistas e por condear os actos de terrorismo, sempre, e entón hai que calarlos tamén dicindo iso. É moi duro de oír, é gravoso. Entón, un sistema con medios públicos de calidade, se tiveramos os fondos necesarios, pois tamén que bon sería crear radios e teles, pero tampouco non temos esos fondos. As redes sociais estámolas usando o mellor que podemos para contar o noso traballo. Moita xente sabe o que facemos no Parlamento Europeo, por exemplo, polas redes sociais, porque se fora pola TVG ou pola Voz de Galicia, moitas veces, ainda nos vai sacando en comarcas, pero ben sabemos, ben sabemos o que hai. Despois, Alemania, onde a extrema e dereita, comentaxe ao principio o tema de Vox, que non te respondín, e vou non enlazar co que decía outro compañeiro sobre Alemania, onde a extrema dereita está usando símbolos neofascistas, grupos neonazis, manifestamente, o tema de Vox. Cando Vox non tiña representación no Parlamento Europeo no ano 2019, 3 eurodiputados, que éramos Miguel Urban, de Izquierda Anticapitalista, que aínda estaba en Podemos, Jordi Solé, de Esquerra Republicana, e eu mesma, nos fomos a un acto que había de Vox para pedir a súa ilegalización. Ainda Vox non estaba no Parlamento Europeo e viñeron da banda Falange, e entón presentamos ali unha pancarta dicindo que aquele acto debía de ser considerado, debía de suprimirse, debía de ser considerado ilegal. Pero logo el Vox presentouse as eleccións europeas e que nos dixo o Parlamento Europeo, que nos dixeron pois que a lei de partidos políticos permitía iso. Nos, no seu momento, e eu era dentro tamén do Grupo de Memoria Histórica do Venegadas, que defendía a ilegalización destes partidos e a ilegalización da Falange e de todas esas fundacións que Manolo tamén ten estudiadas en moitos libros, e sempre o defendimos tamén internamente, externamente, o defendimos en comunicados, o conseguimos metelo na resolución do avance do neofascismo en Europa de 2018. E que pasou? A mesma resposta. Se o Estado español a día de hoxe, pola Lei de Memoria Democrática, quixera ilegalizar esas fundacións, podría facelo. Pero moitas o que fixeron foi, e aí sabe o Carlos mellor que a min, cambiar os estatutos rapidamente para darlles unha función, Cando entramos no Pazo de Meirás, ainda quero lembrar aquel momento, cando nos di, pasen, aquí non se fai ensalzamento de ningún acto do fascismo, ni moito menos, dixo, porque iban cámaras e tal, e despois cando pasou un poquinho máis para dentro empezou, Franco era tan bueno, Franco era, lo que hizo, salvó a España, e non sei que, e foi, non se daba conta que estaban grabando, e que saiu despois en todos os medios de comunicación española, sobre todo do Estado, aquí saiu en Nos e en Praza, tamén estábamos os seus correspondentes, pero saiu en Infolibre, en Público, en El Diario. Foi a vez que máis televisión salín eu da miña vida, logo non salín máis, pero hecho que hai. Pero foi polo tema da resolución do neofascismo. Ese señor. Exactamente. Pois el dixo alto e claro
quero dicir, voume a outro tema. A resolución do avance do neofascismo di no seu párrafo 12 que se podería ilegalizar estas fundacións si se cumplen normativa europea. Non se fixo. Podría facerse, que está pasando, non? Hai que tamén instar ao goberno que se cumpla tamén. Hai que seguir aí dentro dos grupos de memoria democrática, que algúns están sendo moi cuestionados no Estado, e é curioso que a única querela contra o franquismo siga aberta, a única, non aquí, sino na Argentina, na República Argentina, a única. Iso tamén é algo que a Argentina recoñeceu, porque ten unha lei de memoria democrática que agora está sendo tamén, con ese presidente Milei, seguramente cuestionada ou derogada, non? En fin. Despois, esa normalización do discurso político único e a legalización das fundacións, eu si creo que, e aí vou ao tema alemán, si que creo que se podría facer amparado con normativa europea existente, que é esa resolución. Se non se quere, tamén porque o goberno alemán non quere. Aínda que o goberno alemán, si é certo, que en Alemania as leis proíben usar esos símbolos, que despois van as manifestacións e tal. En cambio, saen uns manifestantes por Palestina e se proíben. Pero non son Alemania, en Francia. Nos está chamando a xente de Montpellier. Por favor, facede... Hai unha denuncia que acaban de prender a 4. Todo así, non? Esa doble moral e ese discurso que está levando a Unión Europea sobre a normalización do discurso político único atlantista, belicista, que neste momento, pois sí, eu coincido, de feito dixo no principio, non? Como estamos indo unha tendencia belicista e con ese programa de defensa que nos dá moito medo e que nos preocupa moito, non? Hai unha decisión nestes momentos no grupo de Die Linke, eles teñen o seu programa, presentadas as eleccións, veremos que resultado teñen. No Parlamento Europeo deuse tamén unhas circunstancias na que varios grupos da esquerda teñen por aquí o manifesto, tamén nos puxemos conxuntamente dende distintos lugares a denunciar de que os conflitos armados, as guerras, teñen que solucionarse por vías pacíficas, sexa o de Ucrania, sexa o de Palestina, por vías democráticas, por vías de aplicación do dereito internacional. Eso, nós, polo menos, aquí dixémolo, e o BNG dixo dende o minuto cero. Entón, bueno, as circunstancias do que poida pasar no futuro, vemos que non hai ningún tipo de avance, e, dende logo, o discurso belicista na Unión Europea preocúpanos e moito, o que anunciaba con ese mecanismo de defensa. Despois, pasaría a... deixame ver... grupos neofascistas, pero creo que me queda un... Angrois. Ti tocabas o tema, e eu debe ser que tantas veces falei do tema de Angrois, que ás veces non o comento porque parece que falo dese tema, ao mellor, a ver, digo moitas veces, pero como non era o xeito do debate, parece que falo ao mellor dese tema, e que digo, non o debería de dicir eu, pero de verdade, a utilidade que tivo a nosa representación para a denuncia do accidente máis grave ferroviario dos últimos 30 e pico anos da historia europea foi fundamental. Acabas de pechar o caso. Por que? Porque obrigamos, con ese procedimento de infracción que abriu a raíz da nosa denuncia, a que o Estado, neste caso o Estado actual, o goberno actual, acabara de facer un plan de cumplimento da seguridade ferroviaria que antes non estaba e que se viron obrigados a facer grazas a unha humilde representante parcial de 2 anos, antes fora 1 ano e medio, pois gracias a nós conseguimos mover a Unión Europea inteira, que se abriu un procedimento de infracción contra España, naqueles comentarios que facía a señora Pastor e decía que va a hacer unha sola diputada. Pois iso, un procedimento de infracción, obligar ao cambio da normativa en materia de trens, que non só nos toca a nós, a nivel estatal, porque o sistema de Renfe, pensamos que o sistema Renfe e Adif son estatais, a operadora e o transporte, a vía e o tren, e que vai afectar a toda Europa para evitar que haxa accidentes destas características, ou polo menos para evitalos con sistemas de freado uniformes en toda a Unión Europea. Pois a verdade, si me sinto orgullosa
Non me gusta moito o autobombo, por eso non o contei, pero sí me sinto orgullosa, porque foi un traballo... Nos tamén de ti. O Villa de Pitanxo igual. Tamén, e temos ademais unha noticia moi bonita, que un dos fillos dos falecidos da Villa de Pitanxo aceitou pechábanos a lista porque dixo que se sentira moi ben amparado e moi protegido na defensa que fixemos en Europa. E ese día, eu lembro-me que acababa, e aí remato, acababa de ser nomeada vicepresidenta da Comisión de Peticións. Non é que te nomeen, é que lle tocara ao noso grupo, e o noso grupo decidiu que fora non é que te veñen aí, te nomean e din, anda, Silvia, non, aí hai unha decisión do grupo parlamentar ali en Bruselas, e entón eu como era membro desa comisión e traballaba desque bastante, pois nomeáronme. Pois chega e o primeiro día de nomeamento resulta que veñen os do Villa de Pitanxo, a delegación galega na que nós estuveramos, bueno, pues en Marín moitas veces, logo viñeron a Vigo, estuvemos coas familias dende o minuto cero, foi estar, amparar, cando hai unha desgraza, é o mínimo que se pode facer en política, non? Pois a señora Dolores Monserrat díxome, coloqueime aquí con ela na estrada e díxome, non me fixo así, pero dixo, non te toca estar aquí. Aquí solo se puede sentar la presidenta. Díxome así, e todo isto con micro medio aberto, non se pode estar aquí que en tú. Hai unha norma non escrita no Parlamento que en pandemia solo se sentaba a presidenta, pero por qué? Porque como era en Zoom, pois solo se vivía a cara a ela, e os vicepresidentes estaban nas súas casas, esa era a norma escrita. Dixenlle eu, xa o consultei o servicio xurídico e xa me dixeron que sí podo estar, e por tanto non me vou a mover, porque a cadeira nin é túa, nin o tema é teu, e ademais eu son galega e este é un tema galego, e así todos rindo, para que non se oíra no micro, non me vou mover. E sorrín, e dixen, non me movo de aquí, como me vou mover? Se estaba ali toda a xente que eu coñecía, desde Perú hasta Cangas, que coñecemos que moitos son, bueno, xente sin nada, esas familias peruanas que ainda non lle reconoceron, porque non estaban casados ou polo que fora, con 4 nenos e ainda non teñen axudas, pero como non nos vamos mover por esa xente? E entón, a tipa que quería que... Pero logo este mes de febreiro, resulta que foi a homenaxe do Villa de Pitanxo en Marín. E quen estaba ali, en primeira fila? A señora Dolores, con Rueda, cos seus diputados do PP. Entón chega Ana Pontón, que sabedes que Ana Pontón non é moi pequena, non? É alta. Entón chega Ana Pontón e chegamos Néstor Rego e eu con ela. E cada un dun lado, íbamos así pasando, e además coñecemos as víctimas, que esa é a cuestión, eles non coñecían, facíanlle así, mi dolor, pero non, nos non facemos así, eso se vai comenzar. Entón chegan e blindaron a primeira fila, PP. Isto era un porto, na entrada do porto de Marín, alá no fondo, onde está, se alguén é de Marín ou foi ali algunha vez, é unha praza pública, é un peirao. Entón chega, primeira fila Rueda, segunda fila, todos así blindados. Entón chegan a Pontón, por un lado, entramos nós así, entramos e intentamos meternos. E o lógico sería que estuvera goberno, oposición, a ver, era a 2 días das eleccións, a homenaxe, a 2 días, era o sábado. O día de reflexión, estábamos ali, bueno, pois, de repente fan así, entón blindanse e non deixan pasar. De verdade, que isto vivímoslo. E Néstor por un lado, eu por outro, e Ana, que ademais non é pequena, por outro. E entón digo eu, que? A rúa é vosa, verdad? Pois eu vou pasar e di, que pase tu jefa, tú non. De verdad, que vivimos. E dixen eu que a miña jefa e eu estamos pegadas. Somos siamesas, e como a rúa non é túa, eu paso igual, e fixen así. E collemos así os tres e nos puxemos tamén ali, na segunda fila, porque non houve maneira, porque de verdade, até queren cuestionar o tema da dor. E despois chegou o Besteiro. E o pobre xa tuvo peor, porque chegou por unha esquina e dixémoslle nos, colócate que non te va a deixar pasar. Entón a él xa estaba na quinta. Entón que tamén era pequeno, tamén lle fixo a Ana así co ollo, porque hai que ser persoas sempre. E entón para que él se colocara un pouco ali, pero saliron os candidatos as eleccións e das dúas forzas que en ese momento tiñan a representación, esquinados nun acto, mentre as 4 filas primeiras estaba
a plana maior e europea do Partido Popular. Hai que ver. As víctimas despois decíannos, por favor. Bueno, pois agora temos a sorte de levar un pechando con gran honra porque valoran o que hai e saben o que hai. Entón, iso é o que importa ao final en política. En política non importa, para mí, polo menos, sair na foto, sino facer as cousas polos demais e facelas de corazón. E como di Pepe Mujica, quen lle desexamos de todo corazón que se poña ben, como di Pepe Mujica, ese gran amigo noso, e esa persoa única no mundo, ese político irrepetible, como sabe ben Monterroso, que aquí está, pois hai que seguir pola humanidade, hai que seguir pola xente, non hai que seguir para sair na foto. Si saímos na foto, mellor, pero non sempre se saca, pero hai que seguir pola xente, e iso é do que se trata. Así que moitas grazas. Un par de regalos que fome o de presidenta de Comisión de Festas, entón aí a presidenta de Alexandre Bóveda dome os regalos. Este xoves día 9 ás 7:30 e este xoves día 9 ás 7:30 dáse por finalizado o ciclo dedicado ao 50 aniversario da Revolución Portuguesa con un invitado moi especial que é Fernando Rosas, profesor emérito da Universidade Nova de Lisboa, activo loitador contra a dictadura. Foi cofundador do Bloque de Esquerdas, polo tanto, eu animo-vos a que participedes, como digo, este xoves 9 ás 7:30, vale? E logo a semana que, bueno, o domingo, xa sabedes que vos chegou, que é a lectura pública en homenaxe a Luisa Villalta, vale? Entón tamén podedes participar ponéndovos de acordo nos textos que hai que ler, e o día 15 hai esta homenaxe que organiza a Diputación da Coruña, que tamén é gratuita, te completará foro a 7:30 na Diputación, e da que tedes por aí tamén información. Entón, nada, moitísimas grazas a Ana por esta charla, agardemos que as eleccións europeas, este é un ciclo, non? Pero, bueno, ven a conto de que hai eleccións europeas, que creo que nos vai a vida como en calquera proceso electoral, que poidamos participar democráticamente, pero, sobre todo, poder escoitar e debater, que parece como algo moi revolucionario, pero que xa prácticamente a veces non se pode facer, non? Por este nivel de crispación que hai, non? Por lo tanto, que haxa actos como estes e que os que van bien, non? Participemos neles, animemos a xente, falemos con todo o mundo, con total normalidade, con unha actitude moi positiva, pero desde logo exponendo sempre as ideas e o traballo que se fai, que eu creo que iso é realmente importante, e sobre todo coidar das persoas, que eu creo que iso tamén é o máis importante. Por tanto, moitísimas grazas, Ana, polo teu traballo, pola participación, e a vos, por suposto, tamén por vir a esta cámara.